Aínda lembro o primeiro día que entrei nesta biblioteca. Eu sabía que os libros estimulaban a mente. O home leva máis de 35.000 anos na Terra, contaminándola, maltratándoa, bombardeándoa. Mira que poñemos empeño e aínda non dimos conseguido cargános o planeta. Que estaremos a facer? É cuestión de disciplina, dicíame máis tarde o Principiño. Cando un termina de arreglarse pola mañá, debe facer coidadosamente a limpeza do planeta. O corazón deume un brinco porque presentín que tiñamos unha experiencia espantosa diante de nós. Mais non podía facer nada. Pero non sabía que existía un club de lectura, e moito menos as cousas que se fan alí. O que nunca imaxinei son as cousas que poden facer as persoas que len moito. Poucos días en el club e aprendín a facer cousas que pensaba non poder facer.